O pano transfigurado. Ola, amigos. Hoxe ides asistir á metamorfose deste pano, ou o que é o mesmo. Este pano vai deixar de ser o que é para, ao dicir as palabras máxicas oink, oink, pasar a ser manda truco unha pelota de ping-pong. Un cambio de identidade á vez máxico e deportivo. Para facermos o truco de hoxe precisamos unha pelota de ping-pong cun buraco e un pano. O segredo do truco do pano transfigurado está na pelota de ping-pong, a que lle hai que facer un buraquiño como este cunhas tesoiras. A pelota tédela que agochar na man de xeito que non se vexa, ou sexa, tal que así, co buraco en todo momento para arriba. Así, cando collade o pano, conseguiredes introducilo doadamente polo buraco, como vedes que fago eu, atinando pouco a pouco cara ao interior da pelota. Unha vez que xa metestes totalmente o pano, podedes mostrar a pelota, pero xirándoa para ocultar o buraco. Só vos restará deixala co buraco boca abaixo e así non se moverá. Agora o truco está nas vosas mans.